Escoitamos agora a pregunta de Xosé Francisco Fernández Mújico, desempleado e membro do Foro de Vida Independente e da Asociación de Asistencia Persoal Bigalicia. Boas noites, señor Feijóo. Desde a entrada do seu goberno na Xunta de Galicia, desde a nosa asociación vimos colaborando con Benestar para intentar lograr implantar en Galicia un servizo de asistencia persoal homologable con calquera país europeo. No pasado febreiro ao seu goberno sacou un decreto que regulaba a asistencia persoal en Galicia. Encontrámonos que ese decreto é insuficiente, discriminatorio, que non cumple as expectativas que nós tiñamos para as que nós colaboramos co seu goberno. Encontrámonos que seguimos dependendo das familias, que temos como alternativa o ingreso nunha residencia que ningún queremos estar, e que, ademais, incumple a Convención de Nacións Unidas e o propio mandato do Parlamento que o seu grupo, ademais dos outros dous, votou para instaurar en Galicia un sistema de asistencia persoal. A miña pregunta é se vostede ten un compromiso de mellorar ese decreto claramente insuficiente e que as persoas dependentes poidamos levar unha vida inclusiva na sociedade como calquera outra persoa, e se o seu goberno se compromete a proporcionar os recursos necesarios para levar a cabo isto. Gracias. Muy bien. Bueno, quisiera decirle, en primer lugar, usted sabe, porque está dentro de unha asociación, que o número de plazas para persoas con discapacidade se incrementou un 10%. En centros que albergan a persoas con discapacidade incrementamos, no primeiro ano de goberno, 364 prazas. En segundo lugar, vostede tamén sabe, porque coñece perfectamente esa esfera social, que cando decimos que pasamos de 12.000 persoas cobrando a lei de dependencia a 30.000, é que teñen nombres e apelidos. Non é que o anuncie un político, non, é que hai nomes e apelidos detrás desas 30.000 persoas. Supuxo eso que nun ano incrementamos un 72% o número de persoas que cobran a lei de dependencia en Galicia. Moitas delas son persoas con algunha discapacidade, moitas delas, polo tanto, son beneficiarios de esa lei. A pasada semana, tamén vostede sabe que no Consello da Xunta aprobamos unha decisión por primeira vez en Galicia para incentivar o emprego das persoas con discapacidade. En todas as contratacións da Xunta de Galicia ou en todas as convocatorias de subvencións financiadas pola Xunta de Galicia, cando se presente unha empresa, vamos a valorar, en casos de empate ou de oferta similar, aquelas empresas que teñan contratado máis do 2% da súa plantilla a persoas con discapacidade a través de un contrato laboral fixo. Eso que viña sendo no Estado optativo, en Galicia, dixo, non é optativo en Galicia, é obligatorio. Por lo tanto, hai algunha expectativa de mellorar as posibilidades de emprego das persoas con discapacidade. Porque se se presenta unha oferta de un contrato á Xunta de Galicia e hai unha empresa que ten o 2% da súa plantilla coberta por discapacitados con contratos laborais fixos, esa empresa ten máis posibilidades que outra que non ten persoas con discapacidade dentro da plantilla. Por lo tanto, creo que todas estas medidas, lei de dependencia, incremento do número de persoas de plazas con discapacidade, discriminación positiva ás empresas que teñen un 2% da súa plantilla contratada con persoas con discapacidade, creo que todo eso vai en prol de un fin. Dentro dos plans de empleo que estamos neste momento negociando, nas mesas de diálogo social, hai un plan de emprego para a discapacidade. E temos que sacar, por suposto, máis medidas, pero o certo é que, honradamente, creo que no primeiro ano de goberno, coa crise económica na que temos, os discapacitados están mellor en Galicia. Agora, que fai un ano, ou que fai 2 anos. Mire, a economía, que é a que nutre os presupostos das administracións públicas, crecían 3 puntos, con crecemento positivo no ano 2006-2007.
E agora a economía baixou en España, o crecemento da economía, 3,5 puntos. Fíxese, perdimos máis de 6,5 puntos entre o ano 2007 e o ano 2009. A pesar diso, este goberno está intentando, con humildade, pero tamén dicindo as cousas como son, non deixar os problemas da discapacidade para un segundo turno, senón poñer os problemas de discapacidade dentro dos obxectivos da Xunta de Galicia. Seguro que non vamos a conquerir todo o que pretendemos, pero os datos aos que acabo de facer referencia avalan que a discapacidade forma parte da sensibilidade do Goberno da Xunta. E cando este decreto do que lle falo de febreiro está desincentivando o emprego de persoas con discapacidade, porque un simple salario de 1.000 euros ao usuario que ten asistencia persoal falle repagar ata un 50% do seu salario. Creo que 1.000 euros non é un salario tan alto como para ter que o propio usuario poñer esa cantidade de diferencia, o sea, que está desincentivando o emprego, e non me parece que vostede me dera un compromiso sobre o que lle estou preguntando, que é o compromiso de mellorar a asistencia persoal en Galicia. Mire, cando lle podo dar un compromiso é cando sei exactamente o que vou a facer. Vostede me acaba de facer un plantexamento, e eu, por suposto, que vou estudiar e vou a ver exactamente en que consiste, digamos, esa reivindicación, que seguro que é xusta, pero que non lle podo concretar con exactitude. Pero, cando eu estou dando os datos, creo que vostede tamén poda analizar ou avaliar a sensibilidade que hai ao respecto. Si tuviéramos algún interés de desincentivar a contratación de persoas con discapacidade, non adoptaríamos o criterio de que sexa unha discriminación positiva, é dicir, que sexa unha posibilidade real de que unha empresa que se presenta un contrato coa Xunta ou que solicita unha subvención da Xunta teña máis posibilidades de levar ese contrato ou esa subvención se acredita que ten na súa plantilla a un 2% de persoal con discapacidade. Cando no ano 2009, en marzo, había 12.000 personas que cobraban a lei de dependencia e ora hai 30.000, pois é evidente que hai 18.000 persoas que antes non percibían as axudas da dependencia e agora si a perciben. Pero, en todo caso, sobre o decreto que vostede se refire, pois o consultarei na Consellería de Traballo e Benestar e me interesarei exactamente polo que vostede me acaba de concretar.